Boa tarde. Hoxe seica é o día do bico, así que eu vouvos propoñer unha lectura que se titula Bolboretas, que é de Xavier Docampo, ilustrado por Xosé Cobas, e a mí me paréceme maravilloso. E di así. Andaría eu nos 12 anos e pedíame o ánimo pasear só polos camiños, cando dei en argallar un xogo que chegou a se me converter nunha paixón. Consistía en pillar unha bolboreta e metela dentro na boca para coas meixelas moi inchadas tela alí dentro sentindo o seu reboar. Tiña que ter moito tino de non lle facer dano ningún. Gozar uns segundiños con aquela agradábel sensación e despois abrir a boca para vela saír voando. Repetía aquilo con frecuencia. Aprendera a alongar o gozo de ter a bolboreta na boca. A cousa era aguantar a respiración o máis que puidese. O pracer medraba se cerraba os ollos e me concentraba en imaxinar o insecto no interior da miña boca. Lembrar as súas cores, o trazado do seu voar, as súas lenes ás. Un día, conteille o meu xogo a unha nena da que estaba moi namorado. Ela non sabía facelo e durante os días que seguiron fíxenlle moitas demostracións. Intentaba facer o mesmo ca min, pero aguantaba moi pouco coa bolboreta na boca. Esforzábame en lle aprender, mais os avances eran cativos. Dicía que lle facía cóxegas e pegaba a rir, deixando fuxir a bolboreta. A aprendizaxe do xogo fixo posíbel que entre nós comezase unha relación que era moi agradable e que me enchía moito. Aínda que tamén me producía un gran desacougo comprobar que non daba aprendido a compartir o meu xogo. Pero un día, mentres a bolboreta me enchía a boca de azul e cerraba os ollos para identificar ben todas as sensacións que lle contaría despois, sentín que me dicía: «Pásama». Notei os seus labios nos meus, sentín que abría a boca e eu abrín a miña. A bolboreta pasou tocando lixeiramente a miña lingua. Ela pechou os labios, atrapando todo aquel azul. Abrín os ollos para ver como os cerraba ela. Por primeira vez desde que comezara aquel xogo, o pracer que sentía mentres tiña unha bolboreta na boca prolongouse alén do momento de deixala ir. Mantívose en min tanto tempo como estivo na súa boca. Cando a deixou fuxir, abriu os ollos e díxome: «Xa empezo a saber ter unha bolboreta na boca». Ergueuse e marchou a correr. De lonxe pareceume sentir que dicía: «Mañá pásasme outra». Daquela sentín milleiros e milleiros de bolboretas voando dentro de min.